Verín vive xa intensamente o seu entroido. No pasado 8 de febreiro celebrouse o tradicional Domingo de Corredoiro, con un desfile impresionante que encheu de cor e masía as rúas da vila con o son inconfundível de as chocas e os cigarróns. Ser cigarrón é moito máis de que vestir un traxe. É unha tradición profundamente enraizada, transmitida desde a infancia a rapaces e raparigas que asumen esta figura con orgullo. ¡Felices carnavales! O Carnaval de Verín é un dos máis emblemáticos da Galiza e está recoñecido como festa de interese turístico nacional, atraendo todos os anos millares de visitantes. Mas o entroido é tamén moito máis do que iso. É tempo de festa, de alegría e de celebración, sexa con un disfarce elaborado ou apenas con un lenço ao pescozo. O esencial é a música e a vontade de se divertir. Outro dos momentos máis tradicionais do Domingo de Corredoiro é o cumprimento aos cidadáns á saída das misas, tanto da igrexa parroquial como da igrexa da Merced. Terminamos así esta reportaxe con votos de un carnaval aínda máis forte e feliz para os habitantes locais e para os millares de visitantes que se esperan nos próximos días. E esperamos, claro, que a presenza portuguesa se faça notar nesta grande celebración.